O goberno municipal quere implicar a todos os veciños na celebración do Día do Orgullo LGTBI e para conseguilo a Concelleira de Igualdade presentou esta mañá un dos programas máis extensos dos últimos anos, unha gran oferta cultural que busca dar visibilidade á diversidade sexual na cidade. En Pontevedra temos un programa estable e permanente ao longo de todo o ano de diversidade sexual que se chama Pinto e Maragota. Como cada vez estamos máis cerca do Día do Orgullo LGTBI, pois combinamos o programa Pinto e Maragota con outra actividade que é específica dese día 28, que é o Flop Cinema, non? Dentro da programación destacan os 4 faladoiros que se levarán a cabo durante os xoves do mes de xuño, en os que se tratarán temas tan importantes como diversidade sexual en persoas con discapacidade intelectual. É un tema moi diferente, moi novidoso, creo que das primeiras veces que se vai falar públicamente dun feito así, ao colectivo con diversidade intelectual e cognitiva e LGTBI, que íbamos falar un pouco desa cuestión. O Festival Flop Cinema, que se celebrará entre os días 28 de maio e 1 de xuño, contará con 4 filmes e con 4 curtas. Eu creo que é unha selección fantástica, que nos vai a facer reflexionar, nos vai a divertir, nos vai a levar para casa unha bagaxe de que está pasando no mundo, e iso é moi importante, e ademais nos queremos facer un chamado desde aquí, desde o Concello, de que é un ciclo aberto a todo o mundo que lle pode interesar que está pasando no mundo. Non hai que pertencer a ningún colectivo, senón que simplemente hai que ser unha persoa crítica co que che pasa e con interese de entender as claves que nos rodean. As actividades iniciaránse mañá ás 8:30 cun encontro lector co autor Antón Lopo na Libraría Paz.